Os amantes do ciclismo, que vayan preparando o equipo, porque chega o cuarto desafío Voltas Comarcas. Para lucilo hai que enfrontarse como auténticos profesionais a unha volta cicloturista única en Galicia e das poucas na península que se desenvolve en tres etapas, os días 25, 26 e 27 de maio. Desta volta haberá poucos cambios no percorrido. O recorrido ven a ser moi semellante do ano anterior, desde Lugo a Ponte Nova, Ponte Nova, Fonsagrada, Fonsagrada, Lugo. De novo, tres etapas en tres días. A primeira, Lugo a Ponte Nova de 85 km con dous portos de primeira categoría. Segundo día, quenda para etapa raíña, Ponte Nova, Fonsagrada, a máis temida polos participantes pola súa dureza. Deberán subir seis portos de montaña de primeira categoría e un especial, cun percorrido total de 120 km. É a etapa que máis desperta o interese dos participantes, bueno, que van a estar preto de 8 horas encima da bicicleta para superala. E a derradeira, Fonsagrada-Lugo, 90 km de desnivel medio para desfrutar tras o esforzo do día anterior, e pensando naqueles ciclistas que teñan que conducir de volta a casa. Hai confirmados participantes que virán de Madrid, León, Oviedo, Valencia, Extremadura e mesmo do norte de Portugal. Unha oportunidade excepcional, destacaron os patrocinadores na Fonsagrada durante a presentación da proba para dar a coñecer a nosa provincia e os 12 concellos polos que pasa. A disfrutar deste percorrido tan fermoso que temos, sobre todo, xa non só no ámbito deportivo, senón tamén no paisaxístico, e que invitar a que veñan a conocer a nosa zona. Son parajes que, sin lugar a dudas, van facerlle disfrutar ao ciclista, ademais do que é un percorrido a veces duro, tamén dun paisaje singular e dun paisaje único, ademais dunha gastronomía excelente que temos nestas comarcas. E outro aliciente, a participación como padriño de carreira de Josep Belocchi, o ciclista profesional e contrarreloxista de alto nivel, fará de embaixador da nosa terra. Estuve disputando o Tour de Francia en varias ocasións con Lance Armstrong, fixo un segundo posto e dous terceiros postos, aparte de, bueno, correr en grandes voltas. Pero ademais, o goberno provincial, que achega 65.000 €, quixo destacar nesta volta os clubs da provincia. Para eles, hai reservadas inscricións de balde. Para fomentar que participen e formen parte desta proba, porque tamén consideramos que é importante que veña xente de fora, pero os clubes que son da provincia de Lugo é importante que se involucren. Un evento deportivo que moitos agardan durante todo o ano e que move eses días a numerosa xente deixando na provincia beneficios próximos, os 100.000 €.